Eu traballaba nunha compañía aérea e o que cheguei á agricultura pois por cousas da vida, non foi nada premeditado. Eu tiña seguro que non sei cando, iba a me dedicar a algo da terra aquí e bueno, tomeime un tempo sabático en Londres, coñecín a agricultura, gustoume, enganchoume e empecé este proxecto no 2009. En Inglaterra onde estiven hai moitos proxectos como este, aquí era algo moi novedoso, gustoume e sempre tive claro que optaría pola calidade para acceder aos mellores restaurantes. Nos vendemos todo 100% restauración, restaurantes que o demanden. Os produtos traballamos ao redor do ano de cerca de 70 variedades diferentes e iso implica pois, moito traballo, moita organización. Principalmente, bueno, hai produtos que están estáticos e outros produtos que van cambiando dependendo sobre todo da tempada. Unha horta é como un negocio cualquiera. Eu penso que falta moito disa parte no campo, unha gestión. Saber sobre todo o que se quere, onde se vai e sobre todo, volvo a repetir, preguntar a xente maior do campo, sabes? Ou xente que xa ten empresa formada, sabes, de diferentes ámbitos, cooperativas, xente que produce a gran escala, imagínate, pois un tío que fai leitugas, esa persona vai saber, sabes, se vai che decir, oye, pois mira. E despois penso que tamén a apertura, non? Temos a xente que temos explotacións, a apertura e darlle consellos a xente nova, non?